Ben, pois vimos de facer un percorrido polos escenarios vitais de Antolín Faraldo en Betanzos. Salimos do Alfolí do Sal, onde a familia dele era funcionaria, e percorremos pois, a parroquia do Azougue, onde pasou os primeiros días, a cátedra de latinidade, onde pode ser que recibir as primeiras letras, e logo seguimos os escenarios da Revolución Galega do 46 en Betanzos, a Praza do Concello, o Campo da Feira e máis o Cruceiro da Cruz Verde, onde é fusilado Antonio Samitier o 4 de maio. Díaz Aleza, que me convidase a elaborar o manifesto. En 1977, Xosé Ramón Barreiro publicou o seu libro El levantamiento de 1846 e el nacimiento del galleguismo. Nel, escreveu comparando o noso movimento co coetáneo portugués de María da Fonte. Como todos os 26 de abril, a Asociación Cultural e Teatral Abril de Lume Cerro celebramos o recoñecemento dos mártires de Carral, mártires fusilados en Carral na Revolución Galega de 1846. Pensamos que é unha data a ter en conta que realza a dignidade e o compromiso da nosa terra e que como asociación cultural temos que manter viva de cara a futuras xeracións. Ben, foi unha experiencia maravillosa acompañar a xente de Roxinto Xalos. Tamén queda totalmente abraiado da capacidade de movilización que ten a asociación e de conciencia, tamén de preocupación por estes temas. Percorrer os lugares así característicos da revolución con tanta xente parece que fai revivir eses momentos e produce unha emoción un pouco especial. Eu de verdade que teño aínda arrepuñadas a pel dos brazos de tantas preguntas e de tanto sentimento que compartín agora mesmo con esta xente do norte do país, sendo do sur, comprobando unha vez máis a unidade da patria nestas cousas. Foi maravilloso, de verdade, paseino genial.